Bos días. Benvidos a este acto tan importante para o Concello de Arteixo e para todos nós, como é a proclamación do gañador da 23ª edición do certame de narración breve Manuel Murguía. Agradecemos a vosa presencia e esperamos que vos guste o acto. Certo é que no meu caso a narrativa pois sempre me mereceu unha maior atención, un respecto. Non en van, son moitas as voces, os tempos, os espazos, as personaxes que transcorren na elaboración do texto narrativo e que, dun xeito absolutamente xeneroso, os autores e autoras, pois, un bo día deciden deitar nas nosas mans para amosarnos ese tesouro nesa illa literaria aínda por descubrir. Velaí o poder da palabra, velaí a maxia da literatura. Cantas veces non nos temos emocionado todos e cada un dos aquí presentes coa quentura que deben das páxinas dun libro? Quen dos que estamos aquí non nos temos adentrado en alguna ocasión nos embriagadores mares de Simbad, na misteriosa selva de Esmelle, na poética Macondo, ese territorio imaginado do gran García Márquez que despedimos aí apenas uns días? Quen non se emocionou e se deixou levar pola solitaria illa de Robinson Crusoe? Ou quen non se deixou enfeitizar pola luz do candil, esa obra literaria de nós que forma parte da mellor tradición literaria do noso país? Como dixen antes, aí está a maxia da literatura, non? A boca da literatura que sempre se refire ao gran Manuel Rivas. Na presente edición do Premio de Narracións Curtas Manuel Murguía foron moitos os traballos que nos impresionaron gratamente e que, a vos seguro, darán moito que falar no presente e, amén, como é lógico, no futuro inmediato. Son obras literarias que abordan os grandes temas universais, certo, mas tamén portadoras de novos repertorios estilísticos e temáticos. Historias de amor e desamor, de suspense e misterio, de espías, mercenarios e mafiosos, de migrantes e fuxidos, de temática fantástica, de tradición oral, de bispos, de seres mitolóxicos, do inexorable tempus fugit. Poderíamos desgranar aquí un apurado inventario misceláneo dando conta unha por unha das 63 obras literarias que os seus respectivos criadores deixaron nas nosas mans, pero correríamos o risco de sairmos enfeitizados con tanta maxia, con tanto talento, con tanta emoción. Pentito, A geixa no bosque de bambú e Título 13 son, pola súa extraordinaria calidade, polo seu trepidante ritmo narrativo e pola súa originalidade, as tres obras finalistas do premio na presente edición. Pero seríamos tremendamente injustos se non recoñecemos a altísima calidade media dos demais traballos presentados. Imos a un momento culminante do acto. Chegaron tres finalistas, tres relatos dunha tremenda calidade, pero desgraciadamente só pode ganar un. Entón, vou a dar lectura á acta do xurado. Abro o sobre lacrado e leo. Acta do xurado do 23 certame de narracións breves Manuel Murguía. O 26 de abril de 2014, ás 17 horas, reunido en Arteixo o xurado do 23 certame de narracións breves Manuel Murguía, instituído polo Concello de Arteixo para honrar a figura do patriarca das letras galegas e constituído por Don Modesto Fraga Moure, membro da Asociación de Escritores en Lingua Galega, Dona Margarita Fernández Ledo, profesora do Instituto de Pastoriza, Don Juan Tallón Salgado, gañador da 22 Premio Manuel Murguía, e Don Julio Mancebo Moreiras, coordinador literario do certame, que como secretario asiste ás deliberacións con voz e sen voto, decidiu por maioría nomear como finalistas e conceder o premio Manuel Murguía de Narracións Breves 2014 aos seguintes. Finalista, o relato Pentito, presentado baixo lema Escribe ou morre, e que corresponde a Pedro Larrañaga Álvarez, de Vigo, Pontevedra. Finalista,
o relato 13, presentado baixo lema Necronomicon, e que corresponde a Antón Vázquez Arias de Lugo. Premio, dotado con 3.703 euros e a edición da obra O relato A gaísa no bosque de bambú, presentado baixo lema A boca negra, e que corresponde a Adolfo Camaño Vázquez de Pontevedra. Feito de que manteñan vivo un premio como este, tamén organizado, tan serio e con tanto nivel, e que para os escritores en lingua galega é como unha especie de illa, porque isto de escribir en lingua galega especialmente é unha especie de aventura solitaria, ¿no? Falando de aventura solitaria, eu non estive só nesta aventura, porque teño que agradecer a miña compañeira sentimental, a miña María José, ese mecenalgo sentimental que fai cada vez que eu teño que escribir e non facerlle caso na casa. Moitas grazas. Cedo a palabra ao señor alcalde, como máxima autoridade do concello, que vai a facer o pecho oficial do acto. Señor alcalde. Un ano máis, Arteixo recorda a un dos seus veciños máis ilustres, a través dun premio literario que co paso dos anos segue medrando o seu prestixio dentro do panorama das nosas letras. Está claro, 63 participantes, un número importante e 23 anos de galardón. Como dixe o Modesto, para nós é o noso tesouro. O Manuel Murguía xa se converteu nunha das citas que cada ano serve aos veciños de Arteixo para coñecer os novos autores galegos, que a través deste premio dan a coñecer as súas novas creacións en agradecemento do corpus literario do noso país. Quero agradecer a todos aqueles creadores que este ano participaron no Manuel Murguía, o premiado, os finalistas e os participantes, os 63, porque o seu esforzo por achegarnos unhas historias como a do gañador, unha historia preciosa e bonita que eu creo que os convido a todos a que a podades leer, unhas historias que con toda a seguridade farán a nosa vida mellor, porque se para algo serve a literatura é para mellorar a existencia de todos os que a disfrutan. Tamén me gustaría facer un chamamento para que todos nos animemos a ler autores galegos, posto que son os nosos creadores máis cercanos e os que mellor poden conectar cas nosas preocupacións, cos nosos motivos de delicia e cos nosos interrogantes vitais. Noite na eira do trigo
máis asado.